A Deputación abre o prazo para anotarse aos campamentos deportivos. A que anda para os Concellos da Comarca será a quinta, que irá dende o 24 ao 29 de xullo. A Deputación da Coruña abre o prazo para que 500 rapaces e rapazas da provincia se apunten aos campamentos deportivos que a institución vai levar a cabo nos meses de xuño e xullo. As inscripcións poderán realizarse ato 20 de maio. Os campamentos están destinados a nenos e nenas de entre 9 e 14 anos de idade e desenvolveránse no IES Rosalía Mera da Deputación, ubicado na cidade de Coruña en cinco candas de seis días de duración. O prezo do campamento é de 85 euros, que inclúe transporte esta día de manutención, así como o gasto das actividades. Durante as xornadas de campamento, a rapazada participante poderá gozar de deportes náuticos, actividades ao aire libre, excursións á praia e visitas culturais, deportivas e etnográficas en zonas de interese na provincia da Coruña. As actividades e xogos buscarán en todo momento fomentar a comunicación, o intercambio de experiencia, a convivencia e o respecto polos demais. Entre o equipamento recomendado pola organización para a estadía dos rapaces figura roupa de rúa deportiva, toallas e útiles de aseo, saco de dormir e lanterna, así como gafas de sol, crema protectora, chubasqueiro e mochila. Son un total de cinco quendas, os concellos da comarca atompanse na quinta, que teñen como datas do 24 ao 29 de xullo. Os municipios son Boiro, Lousame, Muros, Noia, Outes, a Pobra Porto son Rianxo, Ribeira.